Esta sí que é a imaxe que nos gusta porque é absolutamente preciosa, pero máis bonito é o traballo que fai esta xente. Aquí tedes, atención, as albarizas onde se leva a cabo unha auténtica apicultura heroica. Colmeas situadas en rochas imposibles e inaccesibles con calquera maquinaria. Varios socios de Lalín dedícanse a recuperar albarizas abandonadas hai xa varias décadas. Da igual o difícil que sexa chegar a elas. Mirad onde están, fixadevos, estas, por exemplo, son dos Ancares. Eles cargan con todo o lombo, os apeiros e ferramentas que fan falta para rozar e limpar todo e tamén levan as colmeas onde se meten os enxames. Grazas ao seu traballo, as abellas volven aos lugares dos que nunca terían que ter marchado e que maravilla de imaxes, por favor, Rocío. No, dende logo que sí. Encántame. O que pasa é que, claro, a verdade é unha proeza o que fai esta xente. Nos queremos coñecer a algún deles, como é a Martiño Nercellas, así que queremos saudar. Martiño, moi boas tardes. Hola, moi boas tardes, como estades? Home, Martiño, quedamos embelesados aquí con estas imaxes, dende logo que sí, pero, por suposto, tamén co vosso traballo, porque eu quero saber canta xente vos vades aí, a ese periquete, porque se vos vía aí pequeniños, canta xente ides, e como se vos ocurriu comezar pois a facer este traballo tan bonito? En primeiro lugar, teredes que vir con nós para ver o que impresionan os sitios, que son dunha beleza fantástica, dunha paisaxe moi preciosa. No, dende pero logo. Tamén, neste caso, a implicación, sobre todo, das xentes do lugar e dos veciños, pois que desde nenos conviviron sempre con ese patrimonio, escoitando pois os seus pais e os seus avós, pois como traballaban nestes lugares de acceso casi imposible. Claro, Martiño, que estamos falando, sen dúbida, dunha das imaxes máis espectaculares, as albarizas, que a mí sempre me tuveron pois, unha cousa especial. As que estamos vendo son dos Ancares, tamén traballades na zona do Candán, vos desde Lalín, e vos o que facedes é dedicarvos un pouco a buscar, que non é fácil, aquelas albarizas que están pois, abandonadas de hai 40 ou 50 anos para volvelas a traer a ter vida, non? Básicamente é facer un percorrido por todo o país, ali onde houve os principais lugares onde están presentes este tipo de construcións. Non só en Ancares ou no Candán, noutras áreas como no Caurel, no Macizo Central, no Surés, tamén chaman a nosa atención, pero, bueno, nun momento determinado decidimos ampliar o noso ámbito de traballo coas abellas no Candán e abordar outras zonas para intentar visibilizar este patrimonio pois que lamentablemente, por lástima, está desaparecendo e é invisible para boa parte da poboación ou para o conxunto da poboación. No, dende logo, Martiño, pero falamos de apicultura heroica porque xa víamos aí nas imaxes como levades todo o lombo, porque aí tedes que facer percorrer moitos quilómetros por cantís e con todo o lombo para chegar aí e poder pois deixar todo aí en perfecto estado para que as abelliñas pois repousen despois, non? Sí, esta apicultura existiu durante séculos, ten unha orixe clara que é relacionada coa vida eclesiástica e coa vida monástica e estaban concebidas, a xente pensa que era para producir mel, pero o objetivo era principalmente outro. Eran fábricas mercantís de produción de cera que despois asistían pois ás cidades catedralicias e para moitos rituais principalmente cristianos. Cando morría un rei, por exemplo, as exequias funerarias podían durar en torno aos 15 días e se consumían grandísimas cantidades de cera. Claro, Martiño, que xa nos imos a idade media, casi nada, estamos falando de patrimonio etnográfico e histórico básico do país. Digo eu, claro, a apicultura heroica tedes que loitar contra as alturas, Martiño, pero non só contra as alturas, porque, atención, mirade nas casas, por favor, esta imaxe que poucas veces podemos ver así, un oso, porque sí, Martiño, vos tamén tedes que facerlle fronte ao oso, e estas imaxes creo que é dun apicultor compañeiro teu que gravaste nos Ancares, non? Sí, aí a presencia do oso na Serra dos Ancares, pois nas últimas décadas pois logrou recuperarse cativamente e hai que velo pois como un socio colaborador máis, neste caso como un amigo que ensalza pois a importancia natural que ten esta contorna, non? E é pois unha marca de calidade de estes territorios pois que conservan pois unha natureza moi destacable, non? Oye, pero vai exemplar, Martiño? Madre mía, vai exemplar que grabastes aí, que é un osazo. Mete medo. Sí, ese atopou no compañeiro Luís de Mel Casa Príncipe cando precisamente baixaba dun dos cortís máis fotografiados que hai en Galicia, que é en Pan do Zarco.
E nada, a nós neste cortín que está no alto do Pena do Fundicio, colgado a uns 70 metros de altura, pois é a segunda vez que nos entra, pois atraído polo cheiro da cera vella. Sabe onde está o bo, dende logo que si o é Martiño Nercellas. Moitas grazas por atendernos esta tarde aquí no Hora Galega, por contarnos o que facedes, sodes uns auténticos heróis e que haxa máis xente como vos, home, que se anime a recuperar así unha cultura ás veces xa casi esquecida. Un bicazo grande. Moitas gracias a vos, estades convidados a vir cando queirades.